Rodrigo García, moitas grazas, de verdade, sinto moito, pero quedamos en tempo por estar connosco aquí no La Galega. Gracias. Moitas grazas. Bueno, a verdade é que tanto nos ovos como noutros produtos chega o momento de pagar un pouquiño máis, ás veces non costa tanto, verdade? Sobre todo, por exemplo, se pensamos na época na que estamos agora, na época de magostos. Igual non nos costa tanto pagar un pouquiño máis polas castañas, Yaiza, porque ben que nos gustan, pero é verdade que este ano, respecto ao ano pasado, os magostos son un chisquiño máis caros, non? A castaña subiu o seu prezo con respecto ao ano pasado de media €1. Vos comprastes este ano xa a castaña? Eu xa sí, eu xa caí aí no Castañeiro de Santiago. Iso que me gusta moito. Xa caíche, pois non sei se biches, bueno, se foi no Castañeiro non foi a granel, pero se imos a granel xa vería desos que fostes ao mercado que parte máis ou menos dos €4, pero pode chegar incluso ata os 7. Claro, todo isto afecta a hora de organizar un magosto, que tamén nos vai sair un chisco máis caro, e non é só polo prezo da castaña, é que en 2 anos cuadriplicouse o prezo do carbón. Así que nós hoxe mandamos a Hilda para ver canto nos custaría organizar un magosto para 10 persoas, co seu touciño, o seu chouriciño, por suposto as castañas, pero tamén un chocolate. E xa vos adianto que o prezo da castaña subiu, sí, pero o que máis, sen dúbida, o do chocolate. Tempo de magostos, festa por excelencia do outono galego e saímos calculadora en man para saber canto nos custa un magosto para 10 persoas. Temos unha castaña de moi boa calidad este ano, que fai que incremente o precio un pouquiño con respecto ao ano pasado. Pero bueno, este ano está a 5,95. Sí, a 5,95. Pois €1 máis caro que o ano pasado. Eso chico, podes encontrar castañas máis baratas, pero non da calidad esta. Calidad mellor que o do ano pasado. Nos hoxe estamos calculando un magosto para 10 persoas. Que cantidad teño que levar de castaña? Para 10 personas, pois vamos a poñer que mínimo unha dúcia de castañas por persona, non? Ou bueno, depende de como comedes. Saldríanche, son 2 kilos, casi 2,5 kilos, 14,45 €. Vale, pois vamos a apuntar aquí 14,45 de castañas. Queremos botarlle algo doce, que acompaña moi ben coas castañas, un chocolatiño. Despois das castañas, claro que sí. E queremos preguntarte se notas subida dende o ano pasado do chocolate. Ai, sí, subiu bastante, non pouco. Un 30% polo menos, sí. Parece ser que é un fenómeno mundial que está subindo, escasea moito o cacao, todas as marcas subiron. Para 10 personas, eu creo que con unha de 300 gramos chegache. Sería chocolate 4,85, un de precio medio. Mais 3 litros de leite, o sea, para facer un bo chocolate gastaríamos uns 8,85. Sí, máis ou menos, sí. Estamos hoxe calculando un magosto para 10 persoas. En un magosto non pode faltar chourizo e panceta, que opina? Pois ni máis ni menos, o mínimo, vamos. O chourizo e a panceta dende o ano pasado presentou algunha subida? De momento mantese o precio que hai, porque o que é o porco non sobe o xénero, entonces pues, mantese o precio que hai. A panceta curada está a 13,95, por exemplo, e o chourizo anda sobre 11,95 kilo. Para 10 persoas, eu creo que con 30 € arreglamos, de sobras. 13,90. Con 13,90 apañaríamos os chourizos para... Panceta curada, que siguen 18 € a 13,25 kilos, siguen 32,54 os chourizos e a panceta. E facemos a suma de todo e saenos o magosto para 10 persoas por 55,84. Mi madriña, pois con estes prezos máis mérito teñen iniciativas como a de San Martiño de Moaña. Moita atención, como me gusta a min isto. Home, claro. Magosto con castañas de balde para todo o mundo que se achegue, case nada, Home, con castañas de balde que non se quera chegar. Que non se quera chegar? Pois achegouse Emilio. Adeus. No. Ai, vouche dicir, xa marchas, pois está ali Emilio. Emilio hoxe é o noso experto castañeiro. Emilio, nós queremos que nos dé os trucos para facer as castañas e que saian o máis ricas posible. Pois ala, entre volta e volta imos responder a esa pregunta a hora da tarde aquí en San Martiño en Moaña, que están cos súas festas na honra San Martiño Virxe do Carme. Ala, veña, ides votar xa, non, Santi? Levante, sí, vamos a votalas. Iso, que é o mellor para que a castaña estea naquel punto idóneo para despois comer? Que é o máis fundamental? O máis fundamental é que as teñas no fuego. A calor é a clave. Morrenxe. A calor é a clave. Nin que estean ben peladas, nin que estean moi secas, a calor.
É o tempo. Porque mira, desprende calor isto, pero ti tamén levas dándolle aquí. Home, senón, olvídate. A calor. A calor e o tempo. Sí, é verdade, como claves. e dinos Ana, e que resendiño ten, que sí, que sí. Vamos por aquí arriba, compi, que xa te acompaño, porque para facelas ten que haber unhas mulleres, neste caso unhas mulleres, hola, que as vos peládelas. Nos pelámola. As castañas. Non picámolas. Picadeas. Picamos. Eso é importante, non pelar, picar. E si as pelamos, congelámolas. Metemos no congelador limpiñas de todo e conservamos as castañas. Para a conservación, ese piquiño. Sí, ese pequeño que ten é pasar. Pois se pensastes que acabarades de traballar, non porque hai moita xente aquí, tola por roer. Bueno, se non vos quedou claro xa, a charanga deixou claro. Veña, tola por roer. A ver, hola, estades en castañas? Sí, non hai castañas. Pero castañas aquí para esta xente, ten que vir a televisión para pedírbolas. Hola, pero neste momento non... Alá, castañas, vamos polo medio. Hola. Mira, os afortunados que reciben as castañas. Hola, meu. Buenas. Por fin, chego á mesa, non hai unha castaña. Ana, estaba a xente chorando que non había unha castaña. Chegaron, chicas, chicos, chegaron as castañas. De San Martiño, sí, tan boas. A ver, proba unha aí. Agora se está algo quente, está. Están algo quentes. Serás capaz de metela de probar en directo? 3, 2, 1, como te chamas? Alex. Alex, por si non podía dicir nada máis. Alex, boa? Moi rica. A ver, papi. Papi, moi rica. Moi rica tamén, vale, 2 de 2, moi rica. Ah, mira, vou por aquí a saudar. Querido amigo. Fíxome lembrar así, ben querido amigo. Que tal está? Tan boa. No, vostede. Ah, bien. Tiña que preguntar por as E as castañas non se queixen, no, claro. Dixeron Están que quentes. calor importante, están quentes, e que tiveran aquel piquiño, non que estiveran peladas, aquel piquiño que ven claro. aquí o vedes. Pois a vedes, imos rematar esta conexión, porque estamos aquí nas festas da honra San Martiño e a Virxe do Carme. Con festa, charanga e castaña. Boas que están, vamos. Que viva a alegría. Ai, queima.